Moi boas xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar, programa 87 desta quinta tempada, esta traca final que estamos tendo para rematar un ano bonito e ao mesmo tempo complicado, pero que estamos rematando por todo o alto, creo, ademais con conversas moi guapas todo este mes de xullo. Creo que estivo moi ben as últimas 15 conversas, diría eu, que son na súa maioría as que xustifican que eu este facendo isto, polo menos me xustifican para min, e unha conversa como a que temos hoxe, que alguén que xa pasou por aquí, ademais foi das primeiras persoas en aceptar pasar por aquí alá polo 2022, cando isto era moito menos do que é agora, que xa dicir, era menos incluso do que é agora, aceptou vir por aquí, xa volveu en algunha outra ocasión e tiña que vir por aquí, porque a máis estivemos falando dela, fai moi pouquiño, nunha conversa con Noelia Perpetuo saliu o seu nome, falamos moito dela, así que tiña que pasar por aquí, xente. Hoxe temos con nós a MJ Pérez. Que tal, como estamos? Ola, moi boas. E aínda non escoitei, debo dicir, a entrevista con Noelia, teño a pendiente, así que non sei que falastes, igual falastes mal, pero Eso, te non. eso che iba a dicir, menos mal que non a biches porque igual xa non viñas por aquí. Date quieta. Ai, si, puxastesme a parir, que cabros. Vale, No, a verdade é perfecto. que falamos bastante de ti, foi unha parte importante da conversa, creo que che vai molar, o que... Pois mellor, así é sorpresa, así xa non me vexo condicionada. Non che digo nada, pero xa che digo, e a xente que este vendo isto, cando acabe de ver esta conversa, que vai a ver esa con Noelia, que vai a escoitar o seu EP Volvoreta e que vai a seguila. Vamos a empezar a falar dela. Vamos a falar de moitas cousas, pero me apetece, Sí, xa sí. que comezamos con ela, porque, dicía eu, ti fuches das primeiras en vir por aquí, en pasar por esta canle, e ti fuches a que puxo en... Bueno, me puxo a min e a outra xente seguro no radar a Noelia, naquela época, que ahora sacando por fin o seu EP, sangre nova, un pouco espírito novo nesta industria musical, non? Eu descubrín a Noelia na pandemia, non che sei dicir exactamente que ano, porque xa eu teño un cacao con eses anos, pero foi porque a min convidaronme a ser xurado do Quero Cantar, e foi un ano moi triste, porque só había só tres proxectos e había que decidir, pois, ao final, 2 ou unha cousa así, o sea, realmente era máis descartar un proxecto que tal. E cando escoitei que ademais o EP polo ca o sea, o EP, o tema polo que ela gañou o Quero Cantar era Volvoreta. E chamounos moitísimo a atención a todos os que estábamos ali. Entón eu dende aquela funlle seguindo moito a pista. E claro, do Quero Cantar saliu xente, saíron proxectos moi potentes, de feito, houve unha rapaza da zona de Ames que gañaron creo que o ano pasado e estaba no programa da Voz ou algo así o outro día, o sea, cousas así, é dicir, ao final o Quero Cantar eu creo que é unha das iniciativas máis guais que temos na Galiza porque lle está dando á xente xa de cativada a posibilidade de pisar un escenario, vivir certas experiencias relacionadas co mundo da música e é un pulso de motivación a por que non o podo seguir facendo xa na miña transición cara a adulto. Que pasa? Que sí, xente nova facendo cousas, pero claro, eu son moi escéptica de ver a ver, que igual isto é flor de un día, sabes? Entón eu con Noelia era como que a tiña no punto de mira, pero dicía, a ver, igual a rapaza, e tampouco hai que tosigar a xente, que non todo o mundo quere estar aquí de forma profesional, nin ten por qué, sabes? Pero funa seguindo, e cando vin que ela seguía facendo cousiñas e así, primeiro convideina unha vez para vir a abrir un concerto cando eu toquei dentro do Elas Son Artistas. Entón falei con Tomi e dixenlle: "Podo traer a unha telonera e tal?". E hasta a Tomi lle molou moito, sabes? Entón, como que me vin así nesa cousa de por que non, sabes, botarlle un cable, nin que eu fora, ben ves, a visibilidade que eu teño aquí non é para tirar foguetes, pero o pouquiño que eu poida contribuir. E primeiro empezou así, e funlle seguindo a pista e vendo, pois, un pouco cara onde ía, etcétera, ata que despois sí que xa a convidei a formar parte deste último disco. Falaremos desa parte, dese convite, dos outros convites que hai no disco, de como se fraguou todo, un poquinho máis adiante, porque
ti hoxe estás aquí, sobre todo para presentar ese Yeti and Bones que publicache fai nada, que pode parecer moito tempo para moita xente neste mundo da industria no que todo se move tan rápido, pero un disquiño que está nos seus primeiros días de vida, como digo eu sempre. Traballo que cando saliu emocioneime moito de ver primeiro que o publicabas, que imagino que contenta de velo, non, xa no mercado, de velo que o público pode escoitar e de verte outra vez, bueno, nese punto de ter un disquiño entre as más, non? Eu quero aproveitar isto para facer unha matización dunha cousa que é, o outro día saíu unha entrevista miña no Sermos, bueno, entrevistas telefónicas que por fais unha transcrición, que hai cousas que non son moi exactas, e é algo que quero matizar, non porque este mal, sino porque creo que pode dar lugar a interpretar cousas que non son. É dicir, aquí hai un momento no que no disco da Luz Prendida, eu unha das cousas que pon é volvín ao estudo porque non quería despedirme con A Luz Prendida porque foi un álbum por problemas de produción que foi a sombra do que tiña que ter sido. Eh, Eu quero matizar unha cousa. Obviamente dixen isto e díxeno moitas veces, non, que no álbum da Luz Prendida non era o que a mí me gustaría que fose, senón que foi salvar algo que estaba en proceso. Entón, dito así, sin contexto, a xente poderá pensar, porque o nome ao final de quen dá a cara do que puidemos salvar e facer con todo o cariño da Luz Prendida é Iago Blanco. E eu quero aquí que quede moi claro que Iago Blanco foi o gran salvador da Luz Prendida, porque iso iba por un barranco abaixo, costa abaixo sen frenos. Entón, obviamente non vou aquí dar nomes porque pa qué, sabes, non vamos a enfangar, pero precisamente a persoa que me axudou a salvar ese disco foi Iago Blanco, sabes? Quen fixo a desfeita, pois non lo nombramos, pero quero dicir, quero matizar isto, porque despois a xente, sabes, dirá, hostia, que mal, non, sabes, eu non podo estar máis contenta, máis agradecida, de feito fixen máis cousas con el a posteriori, a min gustame moito, pero en todos os niveles, non son produción, sino pois a nivel música, mesmamente pois estiven 2 anos de xira facendo unha xira máis pop rock en conmemoración aos 10 anos e estiven con Mauro na batería, tamén por motivos vitais e por motivos musicais eses 2 anos non estiven con Ailén e agora volvo a estar con Ailén e Mauro non está, ni siquiera está, sabes, son cousas así. Entón, quero darlle valor ás cousas que teñen valor, sabes, e que non que quen sepa que non interprete cousas que non son. E animeime con publicar este álbum, animeime, pero sí, pero tive moitas dúbidas. Bueno, tú sabes bastante Sí. dese proceso, porque ademais xa me pillaches un pouco nese medio proceso, non? Mira, está ben esa aclaración, porque sí que é verdade que eu escribo para o mundo sonoro, escribo entrevistas que son feitas de chamado telefónicas, e claro, a transcripción é moi peliaguda e é moi Sí, perigosa para quenes a facemos e para vos tamén, porque é certo que moitas veces, claro, a min pasoume con Luis Fercán, por exemplo, entrevisteino, puxen un titular, e claro, eu puxen o titular e escribín. E na miña mente o titular que daba a entender como que a música lle daba igual, sí que é certo que se o vías de fora daba lugar a eso, pero na miña mente, como eu sabía todo o contexto do que faláramos, claro, tanto o titular claro, como a frase que eu collera, tiña un sentido lóxico e claro. perfecto. E ele escribiume, dixome, mira, hostia, non sei se podes cambiar o titular por lo menos na web, porque, joder, dá lugar a tal, e dixen, hostia, pois é verdad. Pois, certo, Sí, sí. fixemos aí un amaño porque daba outro lugar. E é moi perigosa esa transcripción porque a veces pasa como isto, está ben a puntualización, sobre todo para poñer en valor a quen salvou, porque a quen fixo a parte mala ou a quen o fixo mal, pois pa que, non? Pa que Sí, sobre necesidade? todo porque detrás dun álbum hai uns créditos, sabes? E hai xente que sabe unha parte e non sabe a outra, sabes? E non se trata, isto non é unha telenovela de, sabes, de sobremesa da Antena 3, non é ese o caso, pero sí que quero deixar isto claro por se acaso, sabes? E vaia, que eu non podo estar máis que agradecida con toda a xente ca que traballei que sumou, sabes? Ca que restou tamén lle estou agradecida porque aprendín, pero tamén ese agradecemento é rollo de gracias, aprendín, pero lonxe, Pero por non te quero favor. volver a ver. Claro, sí, ou que che vaia ben, pero polo teu lado, e bueno, ás veces a vida hasta é moi
moi graciosa, sabes, de o karma ás veces Hmm. anda descompensado. Pero dirías de sacar o disco certo medo, certa... Porque claro, ao final xa falamos moito e falamos algunha que outra vez fora tamén do complicado que é esta industria, do difícil que é, do complicado que é todo, do complicado que personalmente embarcarse nun camiño como o do disco. E claro, un quere sacar música, un ten as cancións que quere compartir, pero claro, non é simplemente compartirlas, senón que hai moito traballo, moito que pensar, moito que facer e moito que E moito que reflexionar. invertir. E moito que invertir, tamén, sobre todo moito que invertir. A ver, eu se che son sincera, creo que o punto de inflexión é que fixo que eu me animara a decir: "Vale, voume meter nun álbum longo", porque dende a luz prendida, precisamente por moitas cousas, a pandemia, o desencanto e todo, eu fixen cousas soltas, eu quería que si me metía nalgo que fora cousas máis curtas, Hmm. non, que tivera un principio e un fin máis curto no tempo, e tamén que fora máis barato, é dicir, pois un single, un tal, un cual, que ahora de verdade gastas máis, pero bueno, quero dicir, quería proxectos curtos, e por iso, pois fun facendo cousas curtas e individuais. Meterte nun álbum longo, joder, é que eu aínda aí, cando estaba preparando xa o lanzamento do disco, tú revisas as carpetas, revisas os arquivos e ves datas e daste conta que realmente o proceso real meu deste álbum foi grosso de 2 anos, sabes? Hmm. Cunha preprodución moi longa, tendo en conta que cousas xa empezaron a ser compostas tempo atrás. Hmm. Non todo é, sabes? Entón, pero o proceso en sí foron 2 anos, tío, 2 anos é moito tempo, sabes? Entón, para que valga a pena estar arrastrando algo ao longo de 2 anos, é fundamental que estés convencido e que realmente sintas que iso paga a pena, non? E que te ilusione e que teña sentido. Claro, pa min a clave de dicir vou facer o álbum foi cambiar o foco. Cambiar o foco, non do que iba a facer e do que non, senón cambiar o foco con respecto ao meu proxecto, porque eu o que me plantexei foi varias opcións. Unha é simplemente cerrar a persiana sin dicir nada e xa está, sabes? Que total no dubidaba que me foran botar moito de menos, sabes? Iso por un lado. Por outra parte pensei de si facer algo, un concerto de despedida ou algo e despedirme. Por outro lado pensei, sabes? Tamén me plantexaba de é que non sei se isto é unha transición, se isto é, sabes? Estaba como con moitas dúbidas. De feito, bueno, pois por moitos motivos, non? Pois como nos pasa a tantos de nós, estando en terapia e remexendo en certas cousas, pois moitas pezas que non estaban ben, eu puña sobre a mesa a posibilidade de se o meu corpo me estaba querendo dicir, rollo de: "Tía, isto mólache moito, pero déixao", sabes? Porque tamén, no medio de toda esa parte que eu transitei e con dúbidas e jodida, realmente jodida, empecé a ter capítulos de enfermar sempre no día do concerto, o día anterior ao concerto. E cando che pasa unha vez, 2, 3, 4, é moita casualidade, que eu non teño concertos todas as semanas, sabes? E se tes concertos espaciados, que casualidade que sempre enfermas o día do concerto. Houbo 2 anos que estiven 2 anos, sí, que a maior parte dos concertos dinos enferma, o sea, dinos jodida, arrastrada, é dicir, e eu despois acababa adiante, pero dicía, é que traballar así non son condicións. A xente que tanto fala, joder, tú si estás botando polas esquinas, a non ser que no traballo, pois, teñas un tirano por jefe ou vai tú saber, tú colles e dis: "Hoxe non podo ir a traballar, tío, non podo", e colles e non vas e quedas na cama, sabes? Hai outros traballos como o noso, no que, pódeno contar tantos compañeros, cantos compañeros subiron ao escenario, vomitando, previamente, ou vomitando entre canción e canción, ou con febre, mesmamente Alberto en Arzúa deu comigo un concerto que eu non sei nin como non caeu ali redondo como un pajarito, quero dicir, e sempre facemos o posible por non cancelar. E claro, eu creo, o sea, pa min a punto clave foi, darme conta de que, eu estaba como obsesionada con encaixar en algo que non depende de min. Que actualmente eu creo que non encaixo, pero con matices.
É dicir, eu teño un público, sí que teño un público. Outra cousa é que ese público sexa un público de masas ou que ese público sexa un público que 4 ou 5 entenden por un bo público, sabes? É dicir, hai que ir caendo na conta e ao final cada vez estou máis concienciada de que moitas cousas que suceden cando falamos de fardar a nivel musical e noutras cousas da vida, cada vez me dou máis conta de que a metade das movidas teñen que ver máis ten todo que ver cun tema de clases. De Sí. clases, 100%, sí. Sí, porque é que é o que estou vendo, hai clases para todo. É dicir, para xulgar hai clases, para decidir se unha canción é boa ou mala, ata para eso hai clases, si tú te dedicas a non sei que, vante xulgar dunha maneira, pero se fai unha persoa que ahora mismo é intocable porque ten moito prestixio, ninguén vai ter os narices de insultalo ou de cousas que estou vendo, Mm. é dicir, non me vou poñer a desglosar, pero estou no vendo. Entón, eu, cando digo según que cousas ou poño reflexión sobre a mesa, non é porque eu considere que yo sea la mejor del mundo e non se me este aceptando. Cheguei a pensar, dándolle o valor xusto, ao que fago, porque creo que ten un valor, outra cousa é que o valor sexa moi grande ou moi pequeno, pero creo que ten un valor, senón a xente que pon en cuestión ese valor, que colla, que faga un disco, que o produzca enteiro, que o pague enteiro, que o compoña enteiro, que o cante enteiro, afinado, por favor, e todas esas cousas, e despois que me veñan discutir. Vale, entón eu creo que ten un valor o que fago. Outra cousa é que che guste ou non, ou que o sepas valorar ou non. Pero dentro dese valor, eu pensaba que era unha mierda, sabes? Ata que empecé a ir a Portugal. E empecé a ver que o valor, o sea, o valor que se me daba ante certas cousas ou o feedback que se me daba, eu non o esperaba, sobre todo por certas persoas que eu teño nun estatus así, é dicir, compañeiros, compañeiras que se están dedicando á música a un nivel moi alto, que veñan e que poñan en valor o que estás facendo, cando aquí dis: "É unha mierda o que estou facendo", entón digo eu, o meu punto foi: nin é unha merda, nin é o mellor do mundo. Creo que simplemente moitas veces non atopamos o noso lugar ou estamos teimando por, encaixar nun lugar no que non encaixamos, sabes? Entón, é así, e non considero, porque ás veces dá a sensación, moitas veces coas cousas que digo, son un pouco bruta e parece que digo que Galicia é malísima e tal. No, porque hai xente maravillosa, pero esa xente maravillosa, eh, que abraza o meu proxecto, pois é un número reducido de xente, é outro tipo de xente, é outro tipo de público. Moita desa xente non está en redes sociais. Hai datos que teño porque cho dan as plataformas e hai outros datos que observo, porque cando eu digo moitas cousas, Dani, asegúroche, para empezar, o que eu digo non é a verdade absoluta. É unha visión. Vale, pero non é unha visión de que estou un día tomándolle un chato na taberna e digo as 4 cuñadeces que me saen da boca. Eu veño dun mundo de analizar datos, de analizar audiencias, de analizar moitísimas cousas. Non falo por falar. E en moitas cousas podo estar equivocada. Claro que eu estou. E noutras estarei acertada, sabes? O sea, non digo, non teño a verdade absoluta, pero non falo por falar, sabes? Entón, eu tamén, é dicir, o problema que vexo é que moitas veces medimos ou valoramos a xente en función dunha serie de parámetros que despois hai outra cousa que aí está aí fora, que é o resto da sociedade e o resto da realidade. E iso non o estamos medindo. Sabes, non estamos medindo esa población de según que tal que suda das redes sociales, os nenos que che aparecen nun concierto non o estás medindo, cantos discos vendes, porque aínda falando con compañeiros dicíanme: "Igual non vale a pena facer discos", eu sigo vendendo discos, vendo moitos discos, flipas. O sea, moitos discos po que se vende, que casi nadie vende Sí, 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 discos. sí. Entón, son detalles que eu digo: "Hostias", sabes? Poñer o foco a clave de dicir: todo o que non depende de min, non depende de min, por que razón canto ou deixo de cantar. Ese cambio de foco foi o que a min me fixo reconciliarme co proxecto e dicir: "Ok,
Vamos facer un disco máis. Vas a falar de algo bonito, ou polo menos Sí. de algo do que, como dicíamos ao principio, estás presentando, que está debaixo da miña cámara, a portada este Yeti en Bones, este disco de 13 cancións, coas colaboracións de Noelia, de Anastasia, de Acuncheira, están Crúa por aí, Sofía Espiñeira, Peter, bueno, Alberto tamén tocando, un montón de xente participando neste disco con esa portada que, como digo, está debaixo da miña cámara, que me parece un auténtico portadón. Que lujo sacar un disco. É lujo sacar un disco, non como falamos xa ahora todo este tempo, pero que lujo sacar un disco rodeada e acompañada de toda a xente que tanto dende a portada como musicalmente como vocalmente participou nel. Sí, porque tamén unha das cousas que ten este disco é precisamente que volvín ás colaboracións, non? Eu o que quería era facer un disco bonito, un disco comunitario, sabes, como máis que por certo, na entrevista do outro día hai unha cousa na que me preguntan sobre que evolucionou neste disco e eu dicía que me sentía como máis autónoma á hora de tomar decisións e dá a entender como ambiguamente que xa non necesito os músicos para facer arranxos e por outro lado que lles estou moi agradecida, como de realmente nunca quixen dicir eso en ningún momento, sabes? O sea, o que me refiro que eu, por exemplo, antes dicía, se teño que facer un solo, un arranxo, eu non valgo para iso. Ai, no, eso tiene que hacerlo outro, ai, non Pero sei ahora que. te ves capaz. Claro, e agora véxome de feito, joder, a ver, hai cousas que si, mira, poncho un exemplo. No tema de Noelia, cando pechamos a estrutura da canción, decidimos deixarlle aí os buenos compases que dixemos, aquí vamos deixar pa un solo. E pa min foi como o rollo de Alberto, este sitio é todo teu, fai un solo. De feito, o cabrón de Alberto fixo 2 solos e non éramos quen de escoller cal. Sabes, era como de tanto fixo que ao final puxonos nun aprieto. Joder, hai cousas nas que din liberdade de dicir, pois a maqueta chega ata aquí e non sei, e despois houbo cousas que as din moito máis pechadas, como por exemplo, ese solo que se escoita na canción con Anastasia no Ue Ue, ese organillo estridente que lle metimos, era algo que eu xa fabriquei coa canción. Despois igual fanse mini matices, complementanse con outros arranxos, entón, estou moi orgullosa como compositora de ir máis alá, sabes? De decir, joder, podo ir máis alá, despois outra cousa é outra cousa. Pero despois estou moi ben rodeada, é dicir, por primeira vez foi un disco que por un lado foi moi Frankenstein, pero moi controlado en todo momento, é dicir, non todo se gravou con Pedro ali no seu estudio, por exemplo, unha batería gravouse en Drum and Roll, outra batería gravouse con Damián en Luf Studios, porque, bueno, Pedro non pode gravar batería, sabes? Pero pois, o resto da a percusión gravámola todo con Pedro, algunhas guitarras tamén, sobre todo guitarras de carácter máis acústico ou instrumentos acústicos e guitarras eléctricas, a gran maioría graveinas con Alberto en casa de Alberto, aos pouquiños, ademais gozando cada proceso. As guitarras de Cobardía mesmo, eu creo que estivemos tranquilamente 4 horas, que perdimos a noción do tempo, do ben que o estábamos pasando, os baixos graváronse con Iván tamén no home studio de Iván. Quero dicir, foi moi frankensteiniano, pero moi controlado en todo momento o proceso. Vou dicir, sabíamos o que queríamos e ao mesmo tempo sí que un día falando con Petrouski facendo moraleja de que se podía mellorar, non? De todo, sobre todo pola miña parte, dime el. Porque Pedro, ao fin e ao cabo, é un buenazo, sabes? Que me podía, se lle dera a gana, podíame mandar a merda 4 ou 5 veces con razón, pero es un buenazo. E díxome el, bueno, se cadra de cara a futuro, pechar mellor, sabes, como pechar mellor, sabes, as maquetas 100%, porque é verdad que había cousas que xogamos moito a maquetear e así, pero había moitas cousas que nos metimos xa en proceso de grabación con cousas abertas. Sabes, por Sí, sí, poñerche un sí. exemplo, a canción con Sofía, a letra, pechámola,
o día antes de ter que gravar, porque había que gravar, senón a tal hora aínda estábamos pensando a letra, porque se junta el hambre con las ganas de comer. Ten que ter, claro, desde o punto de vista de Petrovski igual non tanto, non? A mellor, pero esa parte de telo aberto, de ter esa certa improvisación, eu, dende fora, claro, como persona que nunca Sí. fixo un disco ni nada, pero vexolle, por unha parte, un certo tono romántico a fluir e un pouco bonito de, bueno, a lo que no último momento a mente nos diga. A ver, el está moi acostumbrado, porque os raperos son moito de, ás veces, chegar ali e a ver que pasa. Pero non é tanto por iso, non é por ter pechada a parte creativa, sino por poder facer unha moito mellor e máis condensada Hmm. proceso de grabación, sabes? Pero tamén é verdad que eu estaba condicionada por moitos factores e tampouco podía plantexarme o que fan algúns artistas, que é residencia artística, chamanlle, aínda que ás veces non é unha residencia, que non é ir a un lugar de residencia artística, é alquilarte un apartamento en non sei donde E e estar ir unha pa ali todos semana... unha semana. Claro, eu non tiña orzamento pa eso, o sea, eu igual gastei moito en gasolina, peajes e dietas, pero Claro, que igual o que ti gastaches en ir e volver aquí a Coruña, non sei onde a e tal, ver, igual ata foi máis casi que eso. a ver, eu prefiro non facer contas, porque Casi se mellor. fago contas, fago contas igual quédame cara de parva, así que prefiro non facer contas. Pero pero sí que, a ver, pero para min todo é aprender. Eu sí que é certo, o sea, o que máis gardo, por iso cando falamos de que é o éxito, eu este disco, aínda que algunha cousa tamén polo camiño, pois como sempre, se torce un pouco, ou isto hai que Mm. cambiar de planes, ou isto tal, que, bueno, torcerse, mesmamente toda a batucada de Samba para Milene tivemos que volvela a gravar, pois por unha desdicha que hubo, sabes? E cando hai unha desdicha, pois chico, respiramos, contamos hasta 10 e buscamos soluciones. Cual é? Volvelo gravar. Pois mira, se temos esa posibilidade, Pois para que a diante. tivemos, sabes, que aproveito para dar as gracias á batucada Bachi no Cobre, que nos deixaron 2 veces todo o material para gravar, e a Ailén que fixo a xestión, sabes? Entón, pero foi un proceso que eu disfrutei moito, incluso é dicir, cando fomos repetir a grabación da Samba para Milene, que por sorte era como o pistoletazo de saída do disco, entón non era tanto drama, porque non é o mesmo que dis tú: "Buah, levamos 4 cancións gravadas", Mm. sabes? E eu cheguei ali e levei o palo santo, e encendín o palo santo e empecé a espardir o palo santo pola habitación toda, sabes? Porque ya te lo tomas a coña, que vas facer? Sabes, que fas? É que non, mira, algo que me fixo a min pasalo mal moito é que eu teño unha forma de ser que me gusta ter todo moi baixo control, sabes? Todo moi planificado, moi masticado, porque xa me ven de formación profesional este rollo o sea, cando te dedicas a produción ten que ter todo baixo control e anticiparse a problemas, non? Entón, como unha xa ven con iso, eu son así con todo, e dun tempo pa aquí fixen todo o exercicio de aprender non é que deixes de facer eso, pero a Mm. soltar moitísimo máis. Porque, de verdad, sufres moitísimo menos se aprendes a soltar. E deste conta tamén quizáis de esa capacidade que tes realmente de poder facer mellores cousas. É dicir, soltas por un lado e ao mesmo tempo te das conta, como dicir tamén, de podo facer máis cousas das que pensaba. E, En que sentido? claro, que dicir que igual moitas veces non soltas ou non delegas ou non deixas cousas un pouco ao azar ou a que fagan outras persoas Sí. por medo e despois daste conta de que a outras persoas van a axudar a que levar o produto final a un punto máis alto e que incluso cousas que ti pensabas que non eres capaz de facer realmente te das conta de que podes facelas. Sí, sí, pero eu non o levo tanto polo tema de delegar, sabes? Porque, o sea, o de delegar e non delegar, eu co tempo dime conta de que a dificultade en delegar ten moito que ver coa confianza ou coa desconfianza. E o problema é cando tú traballas con xente ca que sintes que non podes confiar ao 100%, iso é o que fai moitas veces que che custe delegar. Cando tú te rodeas dun equipo, no que confías 100%, sabes que vai haber cousas que non van ser 100% como queres, pero delegas doutra maneira, sabes? É dicir,
por exemplo, eu producindo con Pedro, precisamente como traballamos tanto nas maquetas e o rollo xa era maqueta, maqueta, sabes? O sea, xa echar moito na maqueta para que xa saibamos o que vai salir, eu, por exemplo, eu xa vía o resultado, xa sentía o resultado, xa estás confiando no resultado. Mm. Despois pode haber matices de, buah, que si la voz non sei que, ou que si isto non sabes, cousas que son normales xa despois nun proceso de refinamento, de tal e de cual, pero, eh, claro, ese é o rollo, dicir, porque cando estás traballando dices tú: "Buf, es que non sei por onde me va a salir esta persona, pois eu que sei, facendo non sei que, ou facendo estos arranxos ou tal". Chico, olvídate, sabes? É dicir, eu quería meterlle ventos ao merengue. Ostra, pois chico, es que si puede venir Richie, sabes? O sea, que Richie, eu con Richie sempre é que amar Richie é un exemplo de confianza plena, o sea, eu con Richie todo o que quixen facer hasta o momento con Richie era como que eu lle daba as movidas, referencias, maquetas, movidas tal, non volvía a saber nada del, e chegaba o día para gravar e igual como moito dicíame: "Bueno, puxenlle aquí un pouco de picante, a ver se che gusta, se non che gusta cambiámolo por algo, non sei que, por picante refírese a meterlle aí unhas disonancias e Sí. unhas cousiñas, todo quero dicir, pero claro, como é alguén con quen sempre me entendín moi ben traballando, sabes? Creo que dende que fixen aí de min con el, sabes? Vin unha persoa que, o sea, é como cando Messi xogaba con non sei quen e se entendían sin mirarse, Sí, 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 sabes? É sí. como ese rollo. Entón, pásame así, ao igual que cando chamo a Ailén. Mira, a canción de Non me ves, eu tiña unha maqueta que era practicamente guitarra e voz, e tiña moitos interrogantes, e eu a Ailén dicíalle: "É que non sei por onde levar a percu, porque hai esta opción, esta opción, esta outra opción", e cando empezamos a construir no estudio foi como moi de: "Confía en mí", sabes? "Eu preparei isto, a ver se che gusta, confía en mí". E cando empecé a ver as capas, porque ao principio escoitas a primeira capa e eu: "Ui, Ailén, non sei se é iso ou que é ela, espera a ver todo xunto", e despois disme, cando vexo todas as capas xuntas digo: "Vale, vale, en tu cabeza tenía sentido, en la mía me costou velo ata que, sabes, ata que vin todo xunto". Qué guai. Entón, pero claro, porque xa sabes con que iso non quere dicir que igual, sabes, que lle pidas a alguén facer algo e que non acerte a primeira, porque me parece tamén supernormal en calqueira proceso de traballo Home, creativo ou de calqueira ao final, índole. que te queran facer algo e de primeira sexa perfecto, pode estar ben e pode ser normal, pero que non sexa perfecto, oye, tamén pode ser que de primeiras non sexa tan perfecto e non pasa nada tampouco, porque non xente que faga todo perfecto 100%, é Pero difícil é que tamén. non No, existe a perfección e despois, o sea, eu como que estou moi contenta e orgullosa dos temas, pero claro, ahora escoito e igual xa se me pasan pola cabeza outras ideas, de dicir: ahora mesmo se eu tivera que empezar, pois igual cambiaba, a este subiríalle a velocidade, a este non sei que, sabes, entón é mellor deixalo estar, sabes? Eh, pero jode, sabes, o sea, nese aspecto eu disfrutei do proceso e si que, joda, si mañá fago outras cousas, o que me gustaría sería poder condensalo máis, sabes? Pero o feito de que fora tan espaciado, sendo algo malo a nivel planificación, porque se eterniza no tempo, pero a min sí que me deu marxe para replantexar moitas cousas, o sea, ou ter ideas máis enriquecedoras mm. ou certos arranxos que igual eu iba vendo como medraban as cancións e de repente dicía: "Buah, aquí vamos meter un corte, aquí un silencio, aquí non sei que", sabes, eran cousas que só che dá esa distancia no Sí, que se tempo, te pos sabes. nesa residencia que falábamos antes, nesa semana de gravar, estás tan Decides, tan claro. semana ou 15 días como foi moita xente ou tal, pero estás con todo, ter que facelo tan rápido que non te dá tanto tempo a poder pensar ou plantexar cambio, que ao final eso, estás co tempo máis xusto e claro, vai todo máis dentro, que nin peor nin mellor, pero non dá tanto tempo a xogar entre comillas. Sí, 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 sí. Sen dúbida, é que a ver, todo ten o seu aquel, e ao final, mira, pa min, ao final é un rollo de que facemos o que podemos co que temos, e non hai máis, Mira, sabes? esto na parte musical, na parte un pouco do que te rodeaches musicalmente, pero como dicía, vocalmente tamén estaban as crúas, que xa sabíamos ese Hora aperta amor, pero claro, a aparición
de Sofía Espiñeira, a aparición da Cuncheira, a aparición de Anastasia, a aparición de Noelia Perpetuo, como eu dixen no vídeo que fixen sobre o disco, me parece xa máis alá de tema amizade, de o que aportan musicalmente, vocalmente, me parecen 4 colaboracións moi boas para poñer en valor tanto talento moi novo como o de Noelia Perpetuo, todo el talento que aparece agora entre comillas, que xa leva estes años como falamos, e xente que leva tamén como a ti moito tempo laburando, moito tempo sachando, moito tempo facendo as cousas co éxito que non é o éxito de masas, pero co éxito de seguir tendo a súa carreira e de seguir tendo o seu día a día. Que guai estas 4 mulleradas que te rodeas, Mira, escollo as colaboracións en base ás cancións, porque de feito hai xente ca que me gustaría colaborar e que de momento pois non xurdiu unha canción que eu crea que lle pega ben e que teña sentido, Hmm. sabes? Iso por un lado, e despois tamén en base a o que esa xente significa pa min e o que significa para min colaborar con elas, porque non hai puntadas en fío. Precisamente, eu comentábache, non, que cando eu fago esa pregunta de que nos pasa, sabes, porque falamos de diversidade, pero a hora da verdade non a abrazamos, e a xente enfádaseme e chámame envidiosa e esas cousas, e non son conscientes de por onde vai esa pregunta, porque non é un disparo, sabes? É unha pregunta que me fago como sociedade. Cando eu estaba nas previas da publicación do disco, e estaba seguindo baixo punta de pistola unha estrategia de comunicación que, jode, aproveito aquí para darlle moitísimas grazas a Álex Nieves, que foi quen me axudou con todo o tema de comunicación e é enorme con todo isto e faino xeñal. Joder, obviamente fixemos unha estrategia de redes e tal pa ter polo menos un calendario e tal. E unha das cousas que eu fixen foi a mítica de abrir un cuadro de preguntas de vai haber colaboracións, a ver se acertades quenes son. Claro, que sucedeu? O que eu sabía que iba a suceder, que a maior parte de nomes eran todo nomes, vamos dicir, máis coñecidos, porque nin todo o mundo era hiper super famoso, sabes? Pero eran como de Os que están máis cando de presentes. toda a xente, claro, de toda a xente que che contesta, se repiten 4 ou 5 nomes 300 veces, dices tú, ou é que hai moitas ganas de que eu colabore con esa persona, Ou cousa é que que non saben máis nomes que... claro, é que non saben máis nomes. E só houbo unha persoa que dixo, será porque igual me coñece un pouco máis ou tal, que dixo: "Molaba Sofía Espiñeira". Houbo unha persoa que puxo iso. A ver, tamén é verdade, era unha pregunta moi jodida, non digo de acertar, pero chamoume a atención que é los 4 nombres de sempre. Hmm. Entón, eu tamén a elección, máis alá de facela co corazón e a nivel produción de ten sentido colaborar con esta persona nesta canción, porque lle vai o estilo, porque non sei que, porque non sei canto, tamén foi unha cousa que fixen a nivel reivindicativo, para reivindicar a esta xente. De feito, eu atopeime de que moita xente non sabía quen era a Cuncheira, que igual polo nome, eso xa é elección dela, eu xa lle digo a Dara, fai o que queiras. O seu nome artístico é Cuncheira. A maior parte da xente coñecémola por Adara de Adara and Ritman, Eu teño que dicir que sabes? de primeira vou a recoñecelo, claro, vi a Claro. Cuncheira e eu de primeira a Cuncheira non caín, O sea, de verdad que Sí, pero nin tú nin eu, cando me dixo que a puxera así, sabes? Entón, sí que é verdad que creo que lle chaman a Cuncheira de Sofán, pero todo o mundo a coñecemos como a Dara, Sí. sabes? A Dara moi mal a nivel comercial, é broma, é broma, pero joder, eso, joder, é unha elección dela, no, vale, Sí. ben. Entón temos que sachar posicionar o nome e tal, pero, por exemplo, Anastasia todo o mundo sabe quen é. Bueno, todo o mundo que sabe quen é, sabes? Sí. E Sofía, todo o mundo que sabe quen é, sabe quen é. Ao igual que eu, todo o mundo que sabe quen son, sabe quen son. Entón, que sucede? Que para min todo é un máis alá. É dicir, a canción é un máis alá, o estilo é un máis alá, o videoclip é un máis alá, e neste caso as colaboracións son un máis alá. Con Sofía Espiñeira había unha vontade
tremenda dende había moito tempo, de, jode, a ver se facemos algo xuntas. De feito, xa colaboramos ao vivo cun espectáculo no que faciamos, pois, un mix, e cantábamos de forma alterna, sabes? E colaborábamos, pero non tiñamos unha canción nosa propia e tal. E con Sofía, sobre todo, quería facer moito a labor de coescribir. O sea, con Sofía fixen o que quería facer e estou moi contenta, moi agradecida, moi orgullosa, porque eu quería con Sofía apetecíame máis alá de cantar con ela, compoñer con ela, Mm. sabes? Principalmente a nivel letra. E que fora unha canción que fora un diálogo, sabes? E costounos porque hai cancións ás veces que se resisten, sabes? Pero estou moi, sabes, moi contenta do que conseguimos e para min é como que, ves, falamos de éxito, pois para min éxito é como poder facer check nesas cousas de, Mm. buah, que che gustaría facer? Sí. Que che gustaría facer? Pois o meu checklist está cheo de cousas que se o viran os máis pretenciosos, quedaríanse sorprendidos de que son cousas moi simples, pero que ás veces pois non as fas así tan rápido, como no meu checklist colaborar con Mm. Sofía Espiñeira, check. No meu checklist cantar en francés, facer, o sea, no meu checklist era, xa non é iso, o sea, cuidado, era compoñer unha canción en francés que teña sentido, da que me sinta orgullosa e cantala e interpretala ben, é dicir, non dando vergüenza. E xa cando se sumou o factor e con Nastasia Zurcher, buah, o Pois meu xa. checklist, que é o puto éxito cando tú en 2021 dis, mellor dito, en 2022 dis, non juro que non vuelvo a Francia sin saber unha palabra de francés, e posta a estudiar daquela maneira como podes, sabes, polas vías que podes, no tempo que tes, e póñome a tope co francés, sacha, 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 sacha. Eu aínda a día de hoxe falo fatal francés, moi mal, o suficiente como para facerme entender así abstracto, pero precisamente como ese é o meu nivel, como vas facer unha canción? Como vas a unir aínda por riba non quería facer unha canción, eu quería facer unha canción que tivera rimas e recursos estilísticos, No, sabes? podendo facer unha cousa, vamos a entrecomillarlo de básica, pero podendo Sí, cousa básica, sí. no, vamos a darlle máis voltas para, claro, por que no, venga. É que o rollo, pero eu creo que estou super orgullosa do Ueu, porque mira, ten 2 estrofas que ten movidas que cando empecé a estudiar francés na vida pensei, sabes, poder facer un xogo de palabras así como, como si c'était un, ai, como é? Como si c'était un, ai Dios, que ahora, comme si c'était une promesse de jeunesse ou un mensonge à moi-même. Cousas así de estás, bueno, cousas que lle teño escoitado moito a Stromae, ese tipo de recursos, non? E ás veces ata agudizo máis o enxeño estando facéndose en francés, porque é un obstáculo e quero chegar aí que cando estou na comodidade do galego igual non me mato tanto Sí. pa Sí, porque ao escribir final según que eu cousas. entendo que co galego, como tes máis recursos para poder escapar de, vale, non podo ir por este camiño, pero bueno, vou por este outro, dou unha Sí. volta e acabo sacando a canción pa diante, que non co francés, que claro, estar máis limitada, por así dicilo, claro, pois agudizas máis para poder sacalo neste punto como sacaches. E despois sí que no estribillo sí que o sea, no estribillo tirei moito dun recurso que é os recursos é un estribillo que está pensado pa quen non teña nin idea de francés que cante con nós, Esa sabes? canción en directo ten que ser unha pasada de disfrutala cantándoa e Sí, ao público. sí, e os músicos tamén, porque agora os músicos fan coros é da que máis lles gusta, O sea, Porque, bueno, Iván lo temos goza, a Iván, a Alberto e a Ailén facendo os coros. Sí, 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 sí. A veces sufren porque, claro, as cancións son supercomplexas. É que, quero dicir,
a ti poderá che gustar ou non MJ e a xente pensa que son 3 acordes e venga, pero ten arranxos super complexos e mesmamente, por exemplo, no Bingo, que é unha canción na que necesito moitísimo que canten comigo, están todos sufrindo aí ataques epilépticos intentando facer os coros e a Ailén xa fai o que pode, pero claro, está facendo un patrón rítmico que non, sabes, que é como super, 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 super difícil, sabes? E Iván na samba, por exemplo, entón unha das cousas, por eso en parte dame pena non ter directos, porque estábamos en plena fase de ir pulindo cousas a medida que facíamos directos, de dicir, sei este problema, busquemos esta solución, cantas hasta aquí, e daqui pa aquí non cantas, ou aquí canta solo Iván, ou aquí, ese tipo de cousas, sabes, que é o que nos dá precisamente a rodaxe e os bolos, non? De forma orgánica, porque Sí. non, a solución fácil é levar pregravados. Non o estou dicindo como algo malo, pero de momento pois, non me apetece. Si o teño que facer, pois xa mo plantexarei, sabes? Pero de momento estou buscando o máis orgánico. Ahora Mm. mismo estamos tocando todo, non levamos nada, Pero sabes? mira, a quen poida pensar que as túas cancións ou as cancións de outros artistas poden ser simples, eu convídolles, por unha parte, a que vexan a conversa que tiven con Iago Blanco fai xa un tempo, no que desgranamos moi rapidamente unha canción de Capital Boscov, Mm, e media hora creo que estamos desgranando un pouco esa canción e ensina as capas que hai. sí, Eu alucinei ese día, eu xa sabía que unha canción non é simple, pero eu ese día, cando vin eso, depois ainda me estuve ensinando fora de grabación un pouco máis, eu dixen, hostia, é que nun momento no que parece que só hai unha guitarra sonando, hostia, hai sí, 50.000 capas aí detrás para que esa guitarra claro. sone desa maneira. Os coros, para que sonen os coros, non sei que, tamén, hostia, eu convido a que a xente entenda todo o que hai Iso detrás, por moi porque xa simple que estamos parece. falando de produción, sabes? Pero cando quitas a produción, todo o que hai a nivel estrutural, ou por que fas as cousas dunha maneira e non as fas doutra, ou por que empezas así ou por que acabas así. É un proceso longo que despois sí que é certo que hai cancións que saen máis do tirón, sabes? Que, eu que sei, Non me ves, é mítica canción que cando me saliu do corazón empecé a escribir ra, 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 e casi, sí, despois pulín moito a letra, a estrutura e tal, pero a canción estaba aí, sabes? E outros temas, pois, que levan moito máis tempo, ou que, sabes, ese tipo de cousas. Entón, xa che digo, eu por iso insisto, cando falábamos de éxito, que é o éxito? Pois para min o éxito foi, pois por exemplo, rellenar eses checklist de cousas que me fan verdadeira ilusión. Cantar con Sofía Espiñeira, cantar en francés, cantar con Nastasia Zurcher, que foi precisamente por facer a colaboración con ela. A ver, eu Nastasia xa a coñezo, pero dende que empecé co proxecto, eu levaba un ano de proxecto, fun ao concurso de canción de autor do Concello de Teo, e nese a primeira edición, 2014, concurso de canción de autor do Concello de Teo, que se fixeron 2 edicións. Ali atopámonos Sofía Espiñeira, que foi aí onde coñecía esta xente, Sofía Espiñeira, Alba María, Nastasia Zurcher, estaba eu e estaba máis xente, sabes? Pero de xente que, actualmente, e Alba María a súa maneira tamén, e por outros pero Alba María sigue, sabes? Sigue facendo movidas. Igual non está sacando discos, pero está facendo outras movidas. E está moi metida no tema da improvisación oral e todo eso, da regueifa e tal. Sofía Espiñeira aquí está, Nastasia Zurcher aquí está e Lamenda aquí está, aquí estamos, seguimos en pé, sabes? E Nastasia, sempre foi unha tipa que tivo moitísimo nivel, que, sabes, que tal, a verdad que non é que eu non me plantexara colaborar con ela, pero tamén, ben ves, eu tardei moito en volver a colaborar con xente, tardei moitos anos, aí atrás, cando fixen Perdín a memoria, xa falara con Nastasia, porque ela é suizo-galega, entón, ela é realmente nativa no francés, é a súa lingua, sabes? E eu dixenlle, Nastasia, necesito que me axudes, porque necesito un coach vocal para estas dúas frases en francés, porque non me vale unha persoa que pronuncie ben en francés, necesito unha persoa que pronuncie ben en francés e saiba cantar, porque sabe que non é o mismo pronunciar de viva voz que despois aplicalo ás dificultades de cantar. E foi ela que me axudou de cara á grabación dese tema para que eu pudera facer a grabación vocal, fixen así como
unhas movidas con ela nas que me axudou coa pronuncia, axudoume como a adaptar a colocación vocal para a pronuncia, o sea, moi guai, o sea, e aí xa me entrou o gusanillo e cando veu gravar o estudio foi unha loucura, porque tú se escoitas o ue ue e escoitas os coros. Anastasia, que pedíamoslle, non facíamos máis que pedirlle unha capa, e ora a terceira, e ora el non sei que, e ora el non sei cuánto, Anastasia é como a inteligencia artificial que lle E pides vai, o que queiras e dancho, e todo ben, e todo super correcto, e super, sabes, e dices tú, que ata é Dios, insultante casi, dicir, joder, no, pero eu só sei que estábamos, Pedro e eu, loquísimos, e eu dicía, Nastasia, eu creo que podíamos aproveitar e gravas tú as voces de todo o disco, sabes? Estábame apetecendo realmente decir, eu vou compoñer unhas cancións douchas pa ti e maravillosas canta y ti. que las cante ella, ¿sabes? Y si tal yo le pido más, le digo más, y dame otro tono, y dame un no sé qué, ¿sabes? O sea, e aí é onde dixen eu, jode, voume apuntar a clases con ela. E é das mellores decisións que tomei, porque é que me abriu un universo completamente, sabes? E é moi boa profesora, porque sabe como facerche mellorar sin estarche sinalando que a ver, ás veces hai que sinalar, tío, isto está mal, pero ela fai ten unha maneira de facer que non che di isto está mal, Claro sabes? que Sino que dixe, bota bronca, como pero puedes hacer bien cosas que quizás non sabes? claro, ata casi unha, o sea, estáche botando bronca, pero ti sintes como un halago, non? Casi lo que te está... Non, o sea, no, jamás, no, ela non, Nastasia é super todo en positivo No, sempre. claro, De por eso feito, digo, o sea, claro, que me decir, che, que mal estás haciendo, da forma na que cho di, hasta diste, claro. ai, bueno, mira, que joder, que No, bien. e despois porque tamén eu con Nastasia moitas veces fun bloqueada de Nastasia, estou tendo dificultade en cantar estes dous temas que son meus, estou tendo dificultade. E eu, joder, a nivel técnico eu así, porque eu son moi alemana, sabes? Eu son cuadriculada e cabezona e rosmona, son todas esas cousas. E eu, que non sei que, e Nastasia desbloqueo de Nastasia foi, vale, canta unha canción. Eu canto unha canción, sí, e dime, vale, ahora canta sin pensar. E eu, que me está diciendo De... esta? Pero fíxenlle caso. E dime, que tal os agudos? E eu, fíxenos, e dime ela, bueno, pois a partir de agora, sabes? Porque chegas, o sea, é dicir, hai moitas cousas que o bloqueo eu dime conta con Nastasia que moitos problemas meus a hora de cantar por riba de técnica, o sea, obviamente si fixo unha mellora en técnica e así, pero moitos problemas que eu tiña era de estar todo o rato obsesionada con facelo ben, con facelo perfecto, con que van pensar os demais, porque si desafino a ver que pasa, porque non sei que, porque non sei cuánto. E aprendín a darlle unha volta tremenda e a que o canto é un acto de xenerosidade, é unha cousa bonita, estás te entregando aos demais, é algo para disfrutar, non para pasalo mal. Sabes, moito cambio foi daqui, E ás veces hai que empezar por cambiar aquí para despois disfrutar. E iso é o que fai que, por exemplo, agora vai a cantar moito máis segura e igual menos amargada, sabes? De, joder, tal, e que se non o fago ben, e que tal, sabes? Non sei, gañei moita seguridade. Entón, xa che digo, para min, máis que unha colaboración, é como unha viaxe completa de tal. É que eu como Eh, contem... Sí, dime. Non, aí vouche dicir que despois no caso da Cuncheira ela, o sea, a Dara, sobre todo na Costa da Morte, coñécena moi ben. Creo que a Dara e o seu proxecto, a Dara and Ritman, pero a Dara en sí, que é algo que debería e ten que ser máis coñecido no resto de Galiza, porque é un furacán de persoa, de muller, moi boa tía, moi humilde, porque hai xente que cando ve a xente así que é como moi brava no escenario, levan unha imaxe que despois non ten nada que ver, sabes, é a persona máis humilde do mundo, e este tema cobardía que ten moita garra, era moi, o sea, eu creo que era moi para a Dara, era a oportunidade de colaborar con ela, e así foi. E con Noelia un diálogo interxeneracional, e tamén de paralelismos, porque ela é filla de pai brasileiro e nai galega, e eu nai portuguesa e pai galego. Sí, Entón, eso falamos cando falamos da túa implicación con ela, falamos de esa conexión,
que ao final é casi como verte, como lógicamente non está así, pero reflexada, non? É como que hai moitas similitudes entre as dúas que era como que si, si tiñades que cantar nun tema e estar xuntas de alguna maneira. Era como que moitas parecidos nese pasado, nesa identidade. Si, eu precisamente como había ese paralelismo, eu cando empecé a cocer esta canción e veume ela á cabeza e dixen eu: "Joder, isto molaba moito facelo con Noelia, que sexa un diálogo", e xa che digo, porque eu teño como moita xente no punto de mira para colaborar e sorprenderíaste porque curiosamente xente famosa, ostra, que non quere dicir que se mañá me chama porque, por exemplo, unha persoa púxome Guadi Galego, e eu contesteille quen me dera, sabes? O sea, é dicir, si a Ah, min Guadi me di colaboras comigo, ostra, pois a min obviamente claro que me encantaría, sabes? sí, claro. Ou alguén que teña máis nome, máis tal, que depende, porque, quer dicir, non quere dicir que porque me veña a min, imagina, vou poñer imagina, ven Baiuca, Sí. sabes? Eh, sexa Baiuca ou sexa, Sofía Espiñeira, sabes? Eu sempre por riba de todo miro a canción, tío, e dirá a xente, iso é mentira, porque si te chama alguén grande, como le vas a dicir que non? Tío, si eu creo ou sinto que nesa canción vou quedar ridícula ou que non o vou facer ben ou que non tal, pois igual sí que digo que non. Eu dixen que non a colaboración, sabes, algunhas colaboracións, porque non me vía nelas, sabes? Entón, a ver, que este exemplo pode ser un pouco ridículo, pero creo que se entende bastante ben, sabes? Entón, por unha casualidade que non mira, poñoche un exemplo. It, non sei se estás ao tanto, coñecedes It, non, ITH, el Sí, mítico grupo, sí, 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 sabes, sí. rock galego, vale. Non sei se estades ao tanto que It, hai pouco fíxolle unha homenaxe a Pablo Sí, que morreu e tal. Entón, claro, para esa homenaxe fixeron como unha especie de Frankenstein sí, foi un... de It e o que non era aí, sabes, porque foi entre outros foi Brais. Sempre me armo un lío cos nomes. Non, Dios, ahora non me sale o nome da banda del, da banda, que así rockerilla dura, sabes? Brais, que Ah, canta e toca. os, É que, os, bueno, ahora estou é que ás veces quero o sea, dicirte eu vin a xente que participou, pero non caigo agora... bueno, pois se ves os vídeos, que ademais os vídeos eu invito a xente que vai tanto no YouTube, que busquen It e os vídeos de It, fixeron, o sea, fixeron audio e vídeo de 4 temas en homenaxe a Pablo. Entón, volveu algún ex membro da banda e que non foi membro da banda, pero que colaborou tamén neste proxecto en concreto, foi Brais, agora olvideime do apelido e olvideime do grupo. É que sáleme néboa todo o tempo, pero que non é néboa, joder, ahora non me sale. Sairame nalgún momento o grupo no que el está, que si, que fan así un rollo así durillo, espérate, a ver si É, é que é estou que dá pena segurísimo non que... O sea, dicilo. Ai, é que aínda por riba sí, porque é Brais, o sea, a ver se agora estou eu si, é Brais. Claro, o rollo é que bueno, estou eu con problemas de memoria, e vale? eu sou malísimo por nomes ainda por riba, Se sabes? me se me perdona, se me perdona. O caso é, que eu estaba escoitando, porque, bueno, Miguel falou comigo para que lles fixeramos os vídeos e tal. Entón, claro, eu estiven montando eses vídeos e estiven bastante tempo escoitando as cancións, porque cando montas un vídeo, e eu canto máis escoitaba dicía: "Mólame a voz deste, que é moi rockero, ten unha voz moi bonita, con momentos aí que lle mete un rasgueo e tal". E eu pensei: "Bah, tío, cando volva a facer así unha canción rockerilla e tal, pois igual, sabes, Con... dígolle: "Por que non ves cantar comigo?", sabes? Que igual dinche que non, sabes? Pero ás veces fíxome máis ou, por exemplo, unha persona que quero colaborar con Lau Panicanela. É que esa rapaza, Laura, é unha salvajada, o sea, ten un nivel vocal que flipas, uns colores que flipas, é unha salvajada, sabes? E eu digo, ojalá algún día, sabes, se me ocurra así un tema que sexa guai para colaborar as dúas, que lle dé oportunidade de lucimiento vocal a ela,
sabes? Porque eu concibo máis as cousas como vamos a divertirnos e a pensar nas dúas persoas, non un vamos xuntarnos la A con la B e a ver se tú me das seguidores e a ver se o outro non sei que. Cousa que non digo que este mal, son estrategias comerciais, ao E fin as e ao hai, e cabo. as hai. E non quere dicir que por ser unha estrategia comercial non sexa tamén un froito artístico bo, porque eu vexo que hai xuntanzas comerciais que de aí nacen cancións chulas e outras que son xuntanzas comerciais que se nota que había aí que facer a canción, sabes? Que esa persona nin falaron nunca na súa vida, lle dixeron a unha canta esta Claro. parte, canta esta outra, meteron ali en produción e se nota, e hai cancións que se notan. Claro, eu de verdad e non e despois si que hai xente de Portugal coa que me gustaría moito colaborar. Pero a ver si o destino sobre todo se o destino me trouxese á mente ideas de cancións De, propicias para poñer sobre a mesa. Pero xente que me gustaría incluso dicirlle: "Quero que me produza", o sea, que me quero cantar algo que sabes, que igual non compongo yo, igual teu, sabes, que me sí. faría ilusión poñerme ao servicio como intérprete, de que molaríame poder gravar algo que saíra da túa cabeza, do teu enxeño, sabes? É que eu, como contemplo, sempre o digo aquí tamén, creo que as colaboracións teñen que ser que dean algo, que digas ti, vale, a canción foi exitosa, non foi exitosa, gustou máis, gustou menos. Bueno, pero como foi o proceso? Hostia, que fixen check e cantei con esta persona. Eu sempre digo que o mellor, e despois quero poñer tamén en valor, porque te dicías que a Dara Ritman, a Dara neste caso, pero o seu proxecto, que tamén hai que telo en conta, eu tive a sorte o ano pasado de velas por fin en directo, aquí na Coruña, e con ela especialmente, ca súa voz, con esa posta en escena dela, esa presencia escénica, esa dureza, esa seguridade, foi como, ostras. Así que recomendo a xente que se pode, que vaya, que vea, bueno, calquera dos 4 proxectos, pero por neste caso dela. E por ir rematando, por ir poñendo peche a conversa, ti dicías que gañaches seguridade para os directos e xa saliu un pouco, non, eses directo, presentación en Arzúa, co que significa, lóxicamente, poder presentar o disco ali, tamén estiveches actuando aquí na Coruña, nas Letras Galegas, pena non poder facelo máis, pero que guai, non, como dicías, levar todo isto ao directo e además desa maneira, con todo feito ali, nada de pregrabados e rodeada desta xente. Sí, de feito eu quero dicir unha cousa superimportante a raíz disto, e é que estamos falando de que hai poucos concertos, non? Que cando falamos disto, eu falo cos compañeiros sobre todo, vexo que é algo, unha problemática moi xeral, non? É dicir, todo o mundo está notando o mismo, o cal tamén pode ter que ver con outros factores máis alá de moitas cousas, sabes? Cando dicimos que non hai concertos, porque tamén saliu un titular nesta última entrevista que fixen, saliu por aí un titular que eu dicía: en Galiza, se non estás na crista da onda, non tes concertos. Claro, tú sacas ese titular del párrafo todo e manda carallo, sabes? É bastante clickbait. No, mira, eu aínda dicindo que é unha realidade, que este ano, ata o momento, tiven poucos concertos e que menudo verán teño por diante con 2 datas, con isto son unha privilexiada absoluta, porque, sobre todo, en comparación a compañeiros que están un pouco na miña mesma trincheira, non me podo queixar en absoluto, sabes? Quero dicir, porque hai xente que sí que o está pasando moi mal, incluso algún grupo de nome, sabes? Que sempre tocaron moito e que lles espera un verán moi triste por diante. Entón, quero dicir, eu son unha privilexiada absoluta porque máis vale pouco e ben que mucho e mal. Tiven poucas datas, pero estiven na Festa do Queixo, estivemos na Sala Rebullón celebrando o 25 de abril, que menuda data foi esa, que viñeron as Crúa, foi unha auténtica loucura absoluta, co público entregadísimo. Estivemos na Festa das Letras, na celebración das Letras Galegas en Coruña, que menos, eu nunca tocara no Campo da Leña, e menos, o sea, eu ata pensaba que iba a ser un escenario máis modesto. Claro, cando vin despois o cartel e vía que estaba, eu que sei, daqui da ría, dixen eu: "Home, os medios técnicos igual son un pouco máis tal".
jová, despois eu vexo que os vídeos que teño, que as bromas, sabes, dis tú, joder, pois estiven tocando en escenarios con pantallas e cousas que a mitad das veces Hmm. non tes, sabes? Quero dicir, creo que fun moi afortunada, non, nese aspecto e que das dúas datas que teño agora en verán, que aproveito para dicir que unha é o 6 de agosto en Oleiros, quen queira vir que veña, quen non, está desaproveitando unha oportunidade única. 6 de E agosto de despois Oleiros. en Tate Oleiros, quieta que me lo voy a apuntar. Me lo voy a apuntar para sí. non ter excusa ninguna. Para que non Sí, me vai pase... ser cara ao final da, non sei exactamente a que hora é, non podo dicir máis, pero dicindo 6 de, bueno, non sei se é en Santa Cruz, pero vaya, quero dicir, Con eso, para podo min dicir personalmente 6 de xa me agosto sirve. Oleiros. Por- Claro, Porque despois me pasa como o da Arzúa e o da Coruña, que xa teño a outras miña cousas, xenda claro, previa e despois digo, ves a tocar a claro. Coruña e eu estou en Santiago e é como, hostia, ves a Pero tocar... mira, o día 6 é xoves, así que hai moitas a non ser que haxa un festival ou algo desto, Nah, teño non te papeleta. preocupes. Eu, marcando xa así, Sí, non teño excusa. Xa o digo aquí. Se non vou é porque sí, son un sí. desgraciado. Xa está. E despois imos estar, aí vou estar solo con Alberto, pero imos ir o 11 de xullo ao Cebreiro, a unha movida que fan, que reúnen a maestros cesteiros, porque esta xente que fan, sabes, como os tellados bueno, das, ahora vaiseme a pinza de como é que se chaman ali as construccións, as pallozas, Hmm. sí, as pallozas do Cebreiro e tal. E entón, fan como todos os anos unha especie de convención e este ano creo que é como especialmente dedicado a Portugal. Entón tamén vai ser, sabes, imos ir a un sitio chulo, un sitio no que non, ostras, no Cebreiro, cantas veces actúas no Cebreiro, sabes, que é ir moi lonxe, sabes? Sí. Entón, nese aspecto, é dicir, cando eu digo según que cousas, non o digo, o sea, eu obviamente gustaríame que fora máis datas, Home, pues gustaríame, lóxicamente, pero claro. non falo por eu é o que quero que quede moi claro cara a xente que di todo o tempo, como cacatúas, é que o que tedes é envidia. Por un lado, quería ver dos que din eso, cantos se dedican á música, porque, cando falo entre compañeiros é raro que nos andemos, dicindo: "No, si a uno le va mal es porque tiene envidia e se ao outro le dá bien", o sea, é moi raro, sabes? Poderache caer mellor ou peor ou gustar máis ou tal, pero eu denoto unha cousa, é como que os compañeiros, tío, poderás llevarte mejor, peor, gustarte máis ou gustarte Hmm. menos, pero hai como un rollo unha cousa que non se sabes, non se verbaliza, que é como un respeto de saber que esa persoa sabe o que significan moitas Sí. cousas. Sabes? Polo menos a min pásame con xente que igual non comulgo moito, hai cousas que me molestan ou tal, pero sinto un respeto, sabes? Tremendo de dicir, é que no fondo, sabes, compartimos trincheira, igual non me gusta como fai certas cousas ou como tal, o mesmo comigo, sabes? Ao Sí. final eu son unha persoa moi tocapelotas en moitos aspectos e creo que por iso lle caio mal a moita xente ou porque hai xente que espera de min que tal e como son as tocapelotas que toque as pelotas como queren e pa onde todas esas cousas. Pero ese é o rollo, cando eu digo certas cousas non as digo, pensando en min, yo, me, comigo. Dígoas pensando nun xeral, nun colectivo e sobre todo extraendo de conversas con varias persoas. E porque ás veces pois me ponme triste saber que X persoa fixo non sei que e non está nin conseguindo bolos nin tal, sabes? Son cousas que digo, joder, sabes, que me pon triste. Despois tamén, para os básicos, para os de isto es envidia ou isto non sei que, non somos tontos, porque cando eu digo que non hai bolos, simplemente estou dicindo, non sei que pasa este ano. O sea, este ano non está habendo bolos. Non sei se é unha tendencia que veu para quedarse ou se é unha tendencia de que estamos en vísperas de ano electoral, estamos en vísperas de ano xacobeo, e moitas veces hai un ciclo que se repite para os que din tonterías sin ter argumentos, os que levamos moitos anos nesto, observamos as cousas en relación ao tempo e aos datos e tal. E, non sei, en base á miña experiencia, como que é moi normal e habitual que os anos previos a eleccións, sobre todo municipais,
que haxa un baixón tremendo en contratacións en movidas, ou igual que se gaste, o sea, ás veces hasta se gastan cartos de máis nunha única proposta e despois, claro, non hai cartos pa... Quero dicir, danse unha serie de anomalías, sempre se deron anomalías. E despois tamén é verdad que estamos moi á expectativa de a ver que sucede tamén con todo o ecosistema que se está dando a nivel festivais e todas estas cousas, porque máis alén de macrofestivais ou non, está habendo como unha serie de cambios, de ruptura de tendencias. O público tamén está cambiando e tamén está moi saturado o público. E eu noto unha cousa, de feito, ata no mundo da verbena, que é que estou notando unha baixada de público bastante considerable. E eu, persoalmente, o sea, vou dar a miña perspectiva de que non ten nin puñetera idea. Creo que moito disto ten que ver cos horarios, porque creo que a xente xa non está de pastar de noite versus madrugada emborrachándose ou non, sabes, ou indo de festa. Cada vez a xente como que prefire facer a festa máis cedo, sabes, e despois ir pa casa. Quero dicir, creo que non estamos vendo que hai moitos Hai cambios moitos cambios sociais. en moitas cousas que ao final tocan todos os paus, sabes? E ao final afectan, o sea, sí, a verbena é unha cousa e eu o que fago non ten que ver ca verbena, Pero o pero tamén hai que ser un pouco listo nese aspecto, tema horario, sabes? por exemplo, personalmente, eu que deixei de beber fai un ano, algo máis dun ano, eu dime conta de que agora que deixei de beber, é un festival, te lo aguanto porque me gusta a música. Sí, Pero é un festival ás 2 da mañá, estou que... non porque teña sono, que son de dormir moi pouco, pero si de ter que estar de pé nun sitio, xa me costa máis. Este fin de semana, cando estamos grabando isto, vou ir ao Salto ao Castelo por primeira vez, que quero ir a ver a Entón Sarmiento e vou a ver aos demás e tal. Estaba mirando os horarios, e claro, sábado concertos ás 10, ás 11, ás 11 e pico hai o Asalto, despois daqui da Ría, e despois a los demás, que é un dos grupos que quero ver, ás 2 da mañá. Eu pensaba e digo, hostia, 2 da mañá, tocarán unha hora, seguramente, 3 da mañá, hostia, teño que ir para Coruña, 50 minutos de coche, hostia, que complicado se me vai facer quedar ata esta hora, porque sei que estou ali, vou disfrutar a música, pero penso en ter que o festival, por exemplo, o Venres, o Salto Castelo, empeza ás 11 da noite os concertos. Eu pensaba e dicía, e que fago ata as 11 da noite? Eu que non bebo agora, que vou ir eu solo, verei un pouco o ambiente por ali e tal, sí. pero dicía, hostia, que as 11 da noite. Que fago ata as 11 da hora? Claro, a ver, é que o tema é, eu non sei, non, quero dicir, neste aspecto é o sea, ligeramente refírome a que non vaias ter xente por ser tarde. É distinto porque xa está dentro dunha celebración que xa ten como varios Sí, xa hai ingredientes, outro, sí, sabes? sí, sí, sí. Entón non che vai faltar xente, pero que eu vexo e estive no vendo incluso perto de min de faise o esforzo na celebración X de traer unha orquesta e de repente non hai nin Cristo, o sea, xa non está nin a juventú, Sí. nin a xente que quere esa orquesta, é dicir, a xente se cadra máis maior, porque como faga un poquinho de frío, como se lle faga un poquinho tarde, é dicir, Sí, sí, agora sí, sí, estamos sí. máis, rollo, mira, hai un barómetro que é indiscutible, que agora tráfico está máis parando a xente ao final da tarde, empezando a noite, que ás 2 da mañá. Sí. E si tráfico cambiou os horarios de mandar soplar, Sí, é por algo porque o será. tráfico está ao tanto de que as tendencias son distintas e despois tú pensas noutros lugares do mundo, nas grandes capitais, etcétera, noiteo pouquiño, é máis tardeo, o sea, son todo tardeos. Eu noto tamén en horarios de festis de Portugal, que ao final é as cousas que máis frecuento eu, ou concertos alá, é todo moito máis cedo. A ver, é verdad que sí, que tamén hai unhas costumes, aquí somos moi de moi tarde, en Galicia e en Spain en xeral, sabes? Pero eu creo que, non sei, que tamén replantexar certos modelos de cultura e de... A ver, despois hai certos grupos que non é o mesmo que... o sea, non é o mesmo escoitar a daqui da ría ás 5 da tarde que se expose un pouco máis tarde, pero claro,
si fas unha readaptación horaria, canto de tarde ten que ser. Porque hasta pos grupos é moi jodido ás veces o tema de vas a un sitio super cedo e tes que tocar super tarde. Que da igual, aínda que se readapten os horarios, ia ser o mesmo, Sí, sempre vai sabes? O haber un pouco sea, ese problema, pero pero sí que é verdade que tamén, eu penso, no, bueno, algún grupo que faz ou tal, teñen que tocar as 4 da mañán e dinche, hostia, que teño que estar aguantando, aparte, claro, se que son profesionales, teñen que estar hasta as 4 da mañán sen beber, sen desfasar, sen nada, porque claro, as 4 da mañán hai que salir a pinchar ou a sí. cantar e hai que facelo ben, entón non podes salir borracho, co cal tampouco podes ir como, hostia, Bueno, pero aí é onde hai que ter en conta, eu repito, o mesmo de sempre. Isto é un oficio, non é un cachondeo. Sabes? Por iso a min tamén, cada un que faga o que lle dé a gana, sabes? Pero a min pareceme unha falta de respeto, sabes? sí. Que a xente saia en según que condicións son. Si tú eres capaz de facer as cousas, sabes? Como dicía Lucas Pérez, si tú sales de noche o día seguinte e marcas goles, sabes? Eu non é, porque non é un xuízo, é dicir, queres, eu non, o sea, non vexo as cousas igual, non as vexo igual. Ahora ben, sempre que fagamos as cousas cun mínimo de respeto á profesión e ao oficio, sabes? Home, Non sei, eu outro non, día o sea, que des as notas no sitio, sabes? Eu Que outro non día caias. que fun a cubrir o son do Camiño para Mondo, saliron Sexy Cebras a cantar, e o guitarra, porque falaba. Se ti o guitarra non o escoitas falar, pensas que o guitarra que ben está tocando, que maravilla está a facer. Sí. Cando se poñía a falar, decías tú, hostia, la sobremesa se te ha ido un poquito de las manos, porque patinaban ya as palabras tela. Ora, empezaba a tocar, Claro. cuidado, yo decía, ella era como, vas, pero estás tocando. Bueno, pues yo qué sé, pues bueno, pues joder. Xa, a ver, eu quero dicir, hai xente que é capaz de excederse e de responder ben, quero dicir. Por iso digo que non é tanto un xuízo de tal, ahora o problema é cando te excedes e non eres capaz de comportarte, sabes? Entón, xa son dous elementos. Entón, é dicir, si tú non eres capaz, pois entón non te excedas. O sea, non fagas cousas, sabes? É dicir, é así, é así, é así. Ostra, eu flipo con que, por exemplo, eu, se teño un bolo mañá, teño que pensar moito o que fago hoxe. O que fago, o que como, O que falas son de... o que falo, porque inflúeme un pouco, no, moito, Mira, eu moitísimo, teño unha amiga moitísimo. que ten un proxecto de versións tal para Clau, chamase Claudia, e cantan onde lles deixan, versións. E calquera podría pensar que por ser un dúo que van guitarra e voz a tocar versións e te cantan en la... Bueno, a San Juan non cantan, pero en sitios por aí da Coruña e tal, e ti, bueno, vas a amenizar unha sesión vermú, da igual, non hostia, esta rapaza, cando ten actuación que actúan o sábado de non sei donde, 2 días antes ti quedas con ela porque vas a ver o liceo, ou vas a ver o Dépor, ou vas a non sei que, saca dúas palabras. Porque ten que chegar o día e quere estar ca voz perfectísima. Foi a ver a Linkin Park ao Rock in Rio, sufriu porque depois tiña concerto domingo en Viveiro. E digo, e isto é un nivel que calquera podería dicir, bueno, da igual canta o que sexa, que total Claro, nadie pero lle vai ten importar. respeto, é que claro, non é unha cuestión de niveles, Claro, é unha cuestión de que sabes que tes unha e responsabilidade e entón lle cantas ben, e flipas, é que é onde vou eu. Por que tes que tomalo máis a cachondeo por facelo igual nun bar ou donde sexa, ou nunha plaza ou tal? Porque, o sea, para min eu creo que hai que tomalo igual, o sea, en serio non é de volverse locos, en serio de amor pola profesión e amor por ti e amor polo que vas facer, sabes? Eu creo que tes que tomalo e por respeto ao público, tomalo igual de en serio. Ahora, todo lo demás, é que, por iso, aí é onde vai a xente que nos di envexosos, sabes? A xente que estamos nun nivel diferente,
é que eu non teño nada de envexa de estar nese nivel de bucle de festivais, de furgoneta todo o puñetero día, que realmente dache ganas de recurrir a todas as sustancias e máis porque non aguantas ni físicamente nin tal, sabes? Quero dicir, hai cousas que non é, es que este se droga, que malo son as drogas. Pa min, o meu punto de vista é, chica, pois pa min as drogas son moi malas, non é algo que nin nunca me droguei. Non quere dicir, bueno, drogas destas, Sí, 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 sí. drogas ilegales. As legales, ás veces, O sabes, café, o café que é unha se non droga... é pois mira, eu o café é a miña máxima droga e se non tomo un día café doeme a cabeza, así que son adicción. Pero con isto non quero dicir nada, quero dicir é que eu é como que, é dicir, non o fago, aínda menos mal que non o fago, porque a min as cousas afectanme moitísimo, sabes? Imagina se o fixera, sabes? Pero o tema é que eu non quero dicir que, este se droga, entonces ou este bebe e é un desgraciado. Non me estou metendo con iso, porque cada quen detrás de certas cousas hai historias e hai movidas, sabes? E ya bastante pois con xente que tivo serios problemas e todo o rollo para salir de aí, sabes? Entón non é unha cousa de dicir yo soy moi guai e el outro é un desgraciado, non funciona así. Ahora, sí que este ideal que se nos vende como de superstars e la foto e tal, a xente cando nos chama ambiciosos pensa que o que estamos anhelando é iso. É o único que anhelo realmente dese ecosistema son os cartos que se poden chegar a gañar. É o único que eu digo, realmente é o único punto de envidia, pero non tampouco porque eu sexa unha persoa avariciosa, sino porque eu son unha persona pobre. Claro, sabes? é que non é que ter millóns, sino é que ter os cartos suficientes para poder chegar a fin de mes. Claro, e estar tranquila, porque moita da xente tamén que ladras de según que cousas. Por iso, eu facía outro día unha reflexión cun colega que eu lle dicía, joder, falando de tema de criticar a xente, tal e cual e tal, eu dicía, joder, é que estou analizando, non, pois críticas, moitas críticas que recibo eu e que recibe outra xente, etcétera, etcétera, e poñame a analizar, quen dixo isto? Que hai detrás disto? Pois igual é unha persona que ten un posto de funcionario. Sí. Entón, que quere dicir isto? Que digas lo que digas e como lo digas non che vai a influir no pan, vale? Entón, tú podes ir dando leccións porque tú tes un pan asegurado e crees que eres máis valiente por dicir según que cousas en redes sociais a outros que non sabes que hai detrás ou que fan ou que non fan. Outra persoa, Citanito, vale, que hai detrás de Citanito? Onde traballa Citanito? Traballas nun non sei que, ou traballas ao beiro dun partido político, traballas nun sindicato, traballas Eu digo, o punto de partida non é o mesmo. E con isto non quero dicir, non quero dicir que o resto non debamos falar e estar seguido dicindo cousas, pero precisamente con máis razón, quen asume un risco maior? Cando eu fago unha crítica que son unha morta de fame e corro máis, eu cando fago unha crítica, sexa para quen sexa para a industria, sexa para os medios de comunicación, sexa para a administración pública, pois por exemplo, cando digo que tardan un huevo en pagar, sabes? Que vai pensar o Concello de turno? Dirá, pois non te contrato máis, xa que dis que non pagamos, non te contrato máis. É dicir, cando tú dis según que cousas, quen realmente está arriscando máis? Unha persoa que realmente ten algo que perder ou alguén que diga o que diga ten o pan asegurado? Eu deixo esta reflexión sobre a mesa porque os que teñen o pan asegurado son os que máis están todo o tempo equivocándose de inimigo, que para mí é a cuestión. Eu creo que aquí equivocámonos de inimigo de forma constante. Disparamos e despois preguntamos. E eu estou moi cansa. E como estou moi cansa, pois xa pasei de nivel no xogo. Xa estou no nivel de quen queira falar mal de min que fale, quen queira xulgarme que me xulgue, quen me queira cancelar que me cancele, e quen queira achegarse a min e falar que se achegue, quen me queira pedir un favor que mo pida, sabes? Quen queira pedirme axuda que me pida, sabes? Porque parece que todo ten que ser guerra, sabes? E tal.
E é algo, e sinto moito ser tan capulla, pero que sigo vendo de contraste entre Galiza e Portugal. Que Portugal non é perfecto, pero vexo unha humildade en xente cun nivel que te cagas, unha humildade e un que a 2 pasos que das o nivel de agradecemento e de abrirche os brazos e as portas é tan grande que como sería se aquí, sabes, fóramos un pouco máis de xuntarnos, non? Os que temos un pouco, o sea, os que imos no mesmo barco e non facerlle furados a un barco no que para fundir ao que tes ao lado afúndeste de ti tamén, sabes? E despois incluo unha cousa xa por ir rematando, que moitas veces eu, pois estamos falando das reflexións que faz ti, pero calquera persona que fai unha reflexión, unha crítica, un comentario sobre calquera cousa, é como, por exemplo, cando se di es que todos os hombres son unos violadores, ou todos os hombres son non sei que, Sí, e salen hombres, no, todos no, todos no. Hostia, Manuel, non, se ti non eres un violador, ese mensaxe que esa persona en cuestión está dando, xa por poñer un exemplo moi drástico, non? Ese sí. mensaxe que está dando esa persona, ti non te tens que sentir ofendido, ao contrario, tens que decir, vale, eu non o son, pero hostia, por que o di? Pois, hostia, pois ten razón. E con outras cousas, pois o mismo, cando a xente se sente ofendida ou se sente atacada por algo, o problema non é de quen está a dicir algo, senón o problema está de quen se sente atacado porque ti podes dicir os comunicadores, os creadores de contido, son así. E eu podo dicir, eu teño dúas opcións co que ti podes a dicir sobre os creadores de contido. Escoitar o que ti estás a dicir, pensar Sí. se eu de alguna forma son partícipe do que ti estás a denunciar, a criticar, a comentar ou a puntualizar, e dicir, hostia, pois igual sí, e pensar, hostia, pois igual teño que cambiar, ou escoitarte e dicir, eu non son desta parte, como non son desta parte, non teño que dicirlle nada porque non me está dicindo nada a min. Que dicir, sabes, é como, cando xente se sente atacada é como, o problema igual non tes ti, non que quen te está atacando, senón ti porque non te están dicindo o teu nome, e ti, sin embargo, estás a la defensiva. E iso por un lado e despois outra cousa, porque claro, esta é a mítica, faz unha entrevista ou que sexas e sácase un cacho, non? E outro día, na entrevista que fixen co Capitán Sabrosura, el subiu o clip no que eu dicía, porque isto era a raíz de que estábamos reflexionando sobre non sei que, el puxome sobre a mesa de que está pasando? Hmm. E eu aí é onde recollen esa pregunta e dixen, que nos está pasando? Esa é a pregunta, e é onde expuxen de que mesmo, o sea, como facendo non unha crítica como sociedade de que o contraste é que por un lado vexo por todas partes o rollo de vexo sempre o argumentario de buah, que en Galiza ahora mismo en galego, sabes, é como un reclamo, non, un reclamo pero de ya es verano en el Corte Inglés, pois Sí. Galicia en galego faise moito diverso, bla, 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 bla. E eu o que estou poñendo sobre a mesa é non se está abrazando a nivel audiencia esa diversidade, porque e o que poño sobre a mesa é non hai públicos, hai público. É dicir, noto que o público é como un bloque, sabes, único, que vai pa un lado ou pa outro e que non hai como esa necesaria tamén diversidade, o sea, que ese bloque ten que estar segregado. É dicir, habrá, imagínate, habrá un 95% dese bloque que sigan a X artista porque é ou a X artistas porque son os mainstream, é dicir, os que chegan a todo o mundo. Pero dese 95, porque sempre ten que haber xente que igual pasa do mainstream, habrá un 5% polo menos, bueno, pois dese 95%, pois hai uns que, o sea, un 10% que ademais son superfans do jazz e van escoitar jazz e outros do indie, outros tal. Entón, tú ves a xente como se comporta en redes sociais de, pois ves que xente que ten un pouco de máis alá e de tal, collen e poñen, pois hoxe unha canción dunha persona que está super de moda, outro día dunha canción de hai 50 anos, outro día unha canción en africano, de Cabo Verde, un Mayra Andrade, unha cousa, que decir, unha cousa así que dices tú, aquí hai variedade, hai tal. E pois ves que o que vexo eu incluso a nivel comercial, que se, a ver, tamén moitas veces faise por posicionamiento, que non é só por non é que eu diga, la gente é tonta, no, ás veces tú poses esta canción porque sabes que che vai posicionar. Sí. Non lle estou chamando tonta a xente, pero unha persona que simplemente comparte as fotos de las vacaciones e vou compartir esta canción porque é que comparte todo o mundo. Entón, non digo que estea mal,
Pero o tema é, onde está esa diversidade se non está sendo abrazada a nivel consumo e a nivel presumir dela? Esa é a miña reflexión, Sí, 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 sí. non é apuntar un tal. Ora ben, despois eu tiven que aturar comentarios e escoitar cousas e ler cousas do tipo de, rollo de que manda carallo que esta o sea, moita razón, pero que isto se diga dende os medios públicos, bla, bla, e eu dicindo, vamos a ver, estáse dicindo dende os medios públicos porque eu, como artista individual, estou facendo unha entrevista nun programa da Radio Galega. Vale, que podía ser da radio da RTP, como a fixen no seu momento, sabes? Que sairá en breve. Pero, en este caso estaba aí, e podía ser outra radio ou podía ser os Sermos mesmo. Nos Sermos din unha resposta moi parecida, e é os Sermos. Vale, vean. Eu podería, se fora lista, iría á tele, á radio, aos Sermos ou onde sexa, e só contestaría do meu disco e diría que guapa, que lista soy e todo maravilloso, porque é un espazo para min e para o meu traballo. Sin embargo, tómome a molestia de cando se me tira o fío de tía, que opinas desto? Como ves isto? Paso a molestia de falar e dedicar un espacio que é para min, para autopromoción, para meterme en líos de reflexionar sobre movidas e tal que nos atanxen a máis de un. O sea, aquí la Juana de Arco, la María Pita. Vale, entón, lonxe de ver como que sí que hai compañeiros que o viron como gracias por falar disto, tía, xente que escribiu en público e en privado, porque das a casualidade que os compañeiros sí que lle conectan as neuronas, sabes? E non van ao básico. E os compañeiros sí que se suben a un escenario e sí que saben do que se está falando e do que tal. Bien. Iso din os compañeiros. Bien. Tú crees que a min me favorece usar un espacio que é pa min, sabes? E para falar do meu libro e poñerme a falar de outras cousas que nin No, me para nada. pinchan nin cortan. Nos Sermos preguntaronme pola lingua e eu collín e falei pola lingua. E hai un cacho así, incluso máis grande que outra movida. Entendes? Entón, se somos un pouco listos, que pasa? Que o fácil é repetir o de sempre en bucle, sabes? Porque como así o touciño tivera que ver ca velocidade, sabes? E despois, quen teña algunha dúbida sobre o meu compromiso ou sobre o meu medo ou non medo, que recurra á hemeroteca. Principalmente que vayan á hemeroteca do meu paso pola Radio Galega e que escoiten todas as entrevistas. Problema que hai cousas que non van poder escoitar porque dende que houbo o cambio de plataforma hai cousas de anos atrás que non tes que pedirlle á radio realmente ese audio, pero que lle escriban e que lle pidan a miña hemeroteca e que vexan cousas que eu dixen en pleno directo, sin cortarme un pelo, con todos os pelos e con todas as señales. E despois diso falamos do meu medo e da miña falta de compromiso. Pero, ademais, eu volvo a repetir, se o que ti buscases, porque isto se ve en calquera declaración de calquera ámbito, de calquera creador, actores, músicos ou lo que quieras, se ti queres unha polémica 100% real e te queres facer famosa con polémica, ti nese momento non falas como falas, senón que pos exemplos e pos e falas de un artista, aínda que ti penses que o artista non é o culpable, pero ti nomeas a este, porque sabes que con nomear estes 4 xa todo o público vai saltar e desa maneira aínda se vai facer máis viral. O sea, e ademais que non é ese o foco, porque claro, ademais eu estaba expoñendo sobre a mesa algo que igual hoxe podes poñer 4 exemplos e mañá, dentro de uns meses van ser outros, e igual son eu, sabes? Quero dicir, é que porque non é unha guerra entre compañeiros. No. O sea, nunca foi. Bueno, xa non sei, o sea, igual si, a ver, yo como me muevo entre los pringaos e a mucha honra, sabes? Pois aquí estamos, creo que estamos incluso máis unidos, sabes? Porque é como ánimo, compi, sabes? Entón, creo que non nos dá tempo a andar a hostias, sabes? Porque xa hai demasiadas cousas que lidiar. Nos pasamos el paquete de pañuelos, sabes? Hai demasiadas cousas que lidiar personalmente como para dar a pelearse con outros. Xa, queras ou non queras, diste, xa teño que lidiar co meu, bueno, vamos a unirnos todos e ya está. E non é iso, e realmente o que non lonxe de ser algo de isto está mal, é como o rollo de si precisamente presumimos disto, por que non o levamos a outro nivel? Sabes? Por que non o levamos a outro nivel? Porque, mira, si cada persoa tan concienciada ca música feita en galego se propuxera dicir
xa non cada día, senón dicir cada semana voulle dar unha escoita a 3, 4 cancións, xa non digo un disco, de un artista que nunca escoitei en galego, por exemplo. Sabes? E despois hai unha cousa ca que eu concordo, que falei hai pouco cun produtor, falando disto do tema da música en galego, de cando nos poñemos tan dignos, dicía que a min eu tampouco estou de acordo co de como que todo vale, o sea, aplaudimos que se fagan cantas máis cousas mellor. Iso non quita ser selectivo e dicir que non che vale todo ou que non che gusta todo. Acá, póñome eu como exemplo, Sí. mesma. Entendes? Eu sei que hai xente que non lle mola a miña música e que abraza e traballa pola música en galego. E paréceme ben. Sempre e cando non me estés insultando Claro. ou poñendo paus nas rodas. Vale, sempre que haxa un respecto, sabes, máis alá de o factor me gustas, non me gustas, ese factor é super válido, sabes? E a partir de aí, pois, non quero escoitar a túa música, paréceme ben. E que a min non me compres, entre comillas, como artista, non quere dicir que non me podas comprar, pois como compañeira, como persoa que fai outro tipo de cousas, como persoa que fai un podcast, como persoa que fai outras labores no eido audiovisual, no eido, eu que sei, igual mañá contratasme pa que che edite unhas fotos, quero dicir, non, Sí. eu sei que falo da industria máis modesta, eu sei que hai moita xente que non lle gusta 100% a miña música, pero cada vez que falo con el, estou falando de xente de produtores, de axencias e así, incluso moitas veces igual hasta lles pode dar polo cu que eu sexa tan tocapelotas, pero cando falamos noto un respeto e un rollo de tía, hai cousas nas que non estamos de acordo, pero aquí estás, e sigues, e estás loitando e tal, e notas que hai unha admiración, porque esa xente sabe que o máis difícil non é chegar, E porque manter. nunca se chega. Chegar non é que de repente este año tengas muchos conciertos. Chegarás a algún sitio cando morras, chegarás a ese final. A vida non é un chegar, a vida é un camiñar continuo, sabes? Entón, o jodido non é ese pico, o jodido é manterse, sabes? Ou manter un proxecto no tempo. E ao longo de 13 anos en activo, eu o que vin foi cousas aparecer e desaparecer nun fluxo aproximado de 2 anos. A ver que sucede con moitas cousas que apareceron, que ojalá de todo o corazón se manteñan no tempo, porque tamén necesitamos que as cousas se Pero manteñan, tamén o sabes? público, xa non só a industria, o público a xente, isto é como la vida en general, somos moi caprichosos e nos encariñamos con algo e de repente con lo que nos encariñamos nos cansamos del, moi rico el pistacho e mañán o pistacho xa non queremos, xa queremos outro tipo de cousas nas comidas. E que a música é un pouco así, ¿no? Sí. El este género, el este outro género, que guai, e mañán aparece outra cousa e porque nos lo meten ou porque lo que sea, porque o cerebro funciona así, que guai isto outro, que guai, e é así, e somos así, e despois, o que dicías ti tamén, pode non gustarche unha cousa e valorala. Quer dicir, non todo ten por que ser escoitable para unha persona. Hai xente que podo entrevistar por aquí que igual non escoito moito a súa música, pero valoro moitísimo e os entrevisto aquí porque sei o proceso que hai detrás, valoro e sei o esforzo que é sacar un segundo disco, un terceiro disco como algún caso, e digo, pois te vou a entrevistar por qué? Porque sei que faz unha música que che leva tempo, que che leva cartos, e faz un produto que eu non sei capaz de facer. Pois ole tú. É que eso, eu, por exemplo, nese camiño onde estou aprendendo moitísimo. Claro, como eu agora estou do outro lado, tanto cando fago unha entrevista que non son entrevistas, son conversas, e aí falo con xente de todo tipo, non é música, sabes? A próxima que vou publicar é con Jon Amil, presidente de Agal. E falando de polémicas, a ver que me trae esa conversa, porque falamos de cousas que ás veces a peña non lle gusta, pero non van a estar nin contentos nin os dun lado nin os do outro, xa cho digo. Pero eu creo que ás veces fai falta ter conversas xenuínas, nas que tú ás veces pos unha pregunta sobre a mesa, que a priori hai xente que se bota as mans á cabeza, pero a clave é aprender, non pontificar, é aprender, sabes? E é resolver dúbidas e a partir dende, sabes, a humildade de decir, perdona a mi ignorancia, pero necesito transmitirche
sin ser xulgada esta inquedanza, sabes? E isto pasa con moitas cousas. Eu por iso fixen o podcast do Canto Conto, para falar con xente que creo que merece ser escoitada e que ten moito que dicir e que contar e cousas interesantes. E dende que fago dela para cá, eu sumerxome en traballos de xente que se eu estivera como mera espectadora igual non me sumerxía tanto. Como estou dende o punto de vista de comunicadora, e tamén o concibo como artista, xa eu escoito un disco, igual hai cousas que eu digo, "Buah, este tema, tío, estáseme facendo denso", pero estoulle poñendo todo o corazón, todo tal, e tratando de entender de, vale, por que esta persoa decidiu facer este tema e chantalo aquí? Si sacou estes, sabes? Entón, faz esa viaxe, non é un rollo de, ala, lo paso e ya está, que é o que facemos como consumidores, e non o xulgo, pareceme lóxico, sabes? Pero, quero dicir, e o que estou atopando é como moito agradecemento, moito unha, sabes, como unha actitude moi de agradecemento, de xenerosidade, de respeto, sabes? De respeto, e que lles failles moita ilusión, moitísima ilusión que se fale deles. É algo que flipan é ver que igual nun programa estou falando, pois eu que sei, de que Carolina Deslandes sacou un single e é superfamosa e de repente falo, pois por poñerche un exemplo de Ezequiel, que sacou un discazo e o tipo flipaba de, hostia, como é que nunha radio, inda por riba nunha radio galega, falan do meu disco. E sonando ao mesmo tempo que... Claro, e que sepas, por poñerche un exemplo, falei do seu disco, porque tes que escoller, porque só tes 60 minutos e quedábanme xa, terminaba a temporada, decidín toda convencida e tal, de claro que vou falar do Ezequiel e do seu disco e vou poñer mínimo 2 temas porque o seu disco mola, cousa que hai unha persoa que sacou xusto un disco tal e ten máis nome e ten máis tal, pero escoitei o disco e eu dicía, ostra, é que este disco non hai por onde collelo, por moito nome que teñas. Sí. E Ezequiel, que non lo conocen en su casa, perdón, non é así, Sí, pero no, joder, se entende, sí, sí. quero dicir, e tú vas, e eu flipo como hai xente que aí onde vou ao tema das cifras, non noto que a prensa sexa, excepto a prensa comercial, vale, pero a prensa que realmente pa min ten prestixio, que é a prensa independente ou a prensa dos medios públicos portugueses e certos programas e así, tú ves o combo que fan de falar duns artistas e outros e despois vas aos perfiles deses artistas en Spotify e fliparías dos ointes que teñen, porque hai proxectazos que teñen prestixio e dáselles ese prestixio a pesar de que entras e teñen igual 300 ointes mensuais, porque non falan ou deixan de falar da xente en función das cifras de Spotify e das redes sociais. Vale, e isto estou falando da prensa prestixiosa musical portuguesa e da prensa portuguesa de medios se cadra máis públicos e algunhas cousas máis independentes e así, sabes? Entón, eles son moi... Por iso hai cousas que cando decimos que todo monte orégano non é así, porque o público portugués, e tamén vexo que iso sucede en Francia, é moito máis estricto cos umbrais de calidade musical. E tamén non lles vale só con a ver que canción me sacas, sino de que tamén observan que tipo de artista eres en directo. Eu creo que ese umbral, se se trasplasa a outras cousas, igual outro galo cantaría, sabes? Sí. Pois xa por terminar, ainda que saliron nomes durante a conversa, como é habitual, quero que me recomendes, me poñas no foco, me digas 3, 4, 5, os que ti queiras, grupos, proxectos que sexan importantes para ti, que queiras que todos escoitemos, que, como digo sempre, aínda que creas que son famosos ou aínda que creas que todo o mundo os coñece, que digas, me da igual, eu creo que escoitedes a este e a este. Quenes serían? Pero do mundo en xeral? Do que a ti, do que escoite Do MJ Pérez na universo. súa casa. Proveñan de onde proveñan, estén vivos, estén mortos, estén aí entre la vida e la muerte ou estén na súa plenitud de salud.
Mira, unha que che vou recomendar é unha artista francesa que se chama Clara Luciani ou Clara Luciani, non sei como se pronuncia exactamente, creo que o apelido é italiano, que ela fai, pois, como esa especie de medio funky francés, non? E é un proxecto que xa o coñecía de había tempo, pero tiven como lanzou un novo disco e a raíz deso como que me volvín a enganchar e é destes proxectos que como te metas podes escoitala en bucle ata cansarte, se é que te cansas. E entre outras cousas lanzou un tema que se chama Courage, couraje, que para nós pensamos que é coraxe, pero realmente quere dicir valentía en francés. E aí é onde di esta frase que é "Ce qu'il faut de courage pour tenir bon", que é "canta valentía fai falta para manterse firme". E de aí é onde saquei o título do disco, que é "Je tiens bon", que é "mantéñome firme pese a todo". E para min foi un mantra escoitar ese tema, ese courage en bucle moitas veces, entón axudoume moito, recoméndollo á xente. E despois, un artista que xa faleceu e que é moi importante para min, é referente, un artista portugués que é o Antonio Variações, que me sinto moi identificada por el, porque tamén se escoitas a súa discografía facía cousas do máis variopintas, incluso algunha que dis: "Isto non ten sentido". Ah, pero el xa lle dá o sentido, porque era o que el quería facer. E era un adiantado ao seu tempo, e deixounos moi pronto. Podería facerche moitas recomendacións, pero como última recomendación así de un artista que recientemente estou moi enganchada a ela, porque xa lle estaba seguindo a pista dende hai un tempo. Eu sabía da súa proxección, eu sabía do seu talento, pero nunha das miñas recentes viaxes a Lisboa tiven a ocasión de vela ao vivo. Ela chamase Rosana con 2 eses, está a medio camiño entre Londres e Lisboa. Si nada se torce este verán espero vela outra vez ao vivo. Anotade, só vos digo, xentes, si nada se torce, 4 de novembro, espérate, ou 4 de decembro, é que igual aquí xa estou inventando, creo que era 4 de decembro. Sí, creo que vai vir a Galiza cara a final de ano, só vos digo, se nada se torce, vale, entón prestade atención. E é unha persoa que ten un nivel tremendo como compositora. No directo xa nin che conto e a min voloume a cabeza. Recomendo sobre todo o seu último disco chamado A la Portugués, co título en francés. Pois quedámonos con eso, xa temos deberes, personalmente eu teño deberes de ir a escoitar e MJ, sempre gracias por pasar por aquí, por conversar aquí, por falar, por presentar a tua música e por ser como eres. Grazas a ti por convidarme outra vez e sobre todo por escoitar sempre e polo apoio, eh. E no que respecta a xente que puido chegar aquí, que non me coñecía, hai 286 conversas publicadas antes que esta, como digo, non hai que velas todas, son moitas horas, simplemente sempre pido que a xente vaya, mire o nome de quen participou en cada canle, en cada programa, vai escutar a súa música, que estou seguro que encontrarán máis dun proxecto que pode significar, pois quizáis, o seu próximo artista ou grupo favorito, e no que respecta a canle, xente, quedan 3 conversas para pechar a tempada. Haberá haberá aí un bis en agosto aí a modo regalito, pero bueno, será unha cousa moi especial e moi distinta, pero quedan 3 programas para acabar tempada e quizáis época, porque a ver o que vai a pasar no futuro, que xente de verdade que vos van a encantar, porque van a estar por aquí Vega, van a estar por aquí Grande Amore e vai a estar por aquí Capital Boscov, no que van a ser 3 programóns increíbles, xente, así que vémonos na próxima conversa, pero sobre todo onde nos vamos a ver, aínda que este verán sexa pouquiño, pero ojalá non sexa tampouco e poida haber máis oportunidades, e onde haxa música en directo, e se esa música é de MJ Pérez, pois que podemos pedir? Ata a próxima, xente, chao, chao. Chao, chao.